Non sei, penso moito nestas cousas. Non me gusta moito a sociedade, pero eu son unha persoa que teño esperanza e fe na xente que ven atrás. Eu creo que a miña xeración ten moi pouco que aportar á sociedade. Creo firmemente, é dicir, estamos aí no medio e nada, a miña sociedade ten que aportar ao sistema, seguir traballando máis anos ca os anteriores, porque claro, tanto mirar por ti, a xente olvidouselle mirar por nós. Pero eu sí que teño esperanza e fe en que ven unha xente atrás que están vivindo desde pequenos cousas que se fixeron mal a nivel social e que aí hai semente para loitas obreiras e para unha revolución social. A min xa me fode pertencer á xeración que só imos servir ao sistema. Somos totalmente, ou seja, a miña xeración é totalmente necesaria para servir economicamente ao sistema. Pero non sei, é que me tocou unha época que non me gusta nada. É como, que formados todos e tal, pois menos mal. Porque, sabes, non, porque unhas burras de carga a sociedade sempre as precisou e tocoulle a miña xeración. Pero creo na xente nova, non sei, na infancia actual, eu sí, eu creo que sí, porque aparte, históricamente, non? Hai épocas de avance e hai épocas de adaptación ao avance. E as épocas de adaptación ao avance son malas, é a que estamos vivindo. A nivel tecnolóxico, pois todo o que pasou coa burbulla inmobiliaria, toda aquela época na que a xente era toda clase media, que eu nunca vin cousa ao paso, de repente todo o mundo era clase media, porque eu tamén ganei moitos cartos e nunca me sentín clase media. Todos os días me tiña que erguer, botar moitas horas a traballar, pero bueno, pois tocoume na xeración de, burras de carga, por dicilo así, é dicir, a xeración que só servimos para ser productivas. E eu creo que atrás ven xente con forza, pois como a historia toda da humanidade, non? Agora virán outros, dirán, como me deixastes este mundo? E haberá, eu creo que sí, haberá loita e haberá unha recuperación dos dereitos e se nós non morremos antes, se isto vai un pouco rápido, a miña xeración debía calar sobre a infancia e a xente nova porque somos as fillas das loitas dos 80 e as nais dos que tamén han loitar por nós. Eu creo que sí, que somos unha xeración, aquilo que se dicía de vive dos teus pais ata que poidas vivir dos teus fillos, a nosa xeración creo que a nivel loita social benefíciate do que loitaron teus pais ata que comecen a loitar os teus fillos, porque a miña xeración en iso non fixemos unha grande aportación á humanidade. Por iso eu estou farta de todo, adícome a pensar, a analizar isto, a darme conta que tocoume aquí, eu que sei, nacín cando nacín. Oxalá moitos anos de vida para ver a esta nova xeración facer o que a miña non quixo facer comigo, que foi agarrarnos da man e se non loitar máis, soster
soster aquela sanidade, soster aquel control, aquilo que conseguiron os nosos, que se poidese chegar a unha vivenda dun xeito sin estes niveis de pobreza, joder, de pobreza. Así que eu a xente da miña... É que a xente da miña xeración eu xa non quero falar con ela. Non me gusta cando, porque nós antes... Anda, home. Nós vivimos como Dios. Nós vivimos como Dios. E démoslo todo por feito e acomodámonos. Nada, hai que esperar pola xente vou dicir 20 por poñer unha idade moi alta. Para baixo. Que eles cheguen. E eles van loitar. Eu teño fe, teño esperanza. E dame alegría, e tamén son nai, e eu sí que falo moito e educo para a revolución. Espero. Penso que deixo boa semente no mundo.